Aparte de todas as festas que hai para esta fin de semana, contaremos cun fenómeno que se repite cada ano, sexa cal sexa o que aconteza aquí na Terra. Estamos a falar das Perseidas, a famosa choiva de estrelas coñecida como Lágrimas de San Lorenzo. O ceo prevese parcialmente nubrado, pero entre os claros poderánse ver centos de estrelas fugaces. Estas estrelas son en realidade meteoros. Trátase de partículas de pó que os cometas van deixando atrás no seu percorrido e ao entrar a gran velocidade na atmosfera, incéndianse e desintégranse de tal xeito que se chega a ver ese trazo luminoso coñecido como a estrela fugaz. Cada ano por estas datas, o noso planeta cruza a órbita do cometa Swift-Tuttle e os meteoros producidos por ese contacto son os que provocan esta coñecida choiva de estrelas chamada Perseidas. A noite do sábado e tamén a do domingo, se as condicións meteorolóxicas o permiten, poderemos disfrutar delas. O mellor momento para velas será entre as 11 da noite e as 3 da madrugada, antes de que a lúa apareza, aínda que a súa fase será minguante, polo que o seu brillo non debería afectar demasiado a contemplación astronómica. O mellor xeito de disfrutalas será nun lugar sen obstáculos visuais e afastado de todo tipo de luces. Será xa cuestión de sorte que o ceo, sobre todo o nordeste, estea despexado.